Ola, eu son Melina López e isto é Diálogos Vacan, unha iniciativa que promove a fundación encargada de difundir o legado de José Vázquez Cereijo e que busca retomar a práctica da tertulia baixo un novo formato máis actualizado como é o do videopodcast, ofrecéndolles cada 15 días unha nova entrega. Hoxe, sen embargo, teño a honra de conducir unha nova versión destes diálogos no formato de entrevista e inaugurar esta senda con alguén moi especial para a Fundación, xa que logo foi impulsor activo desta iniciativa e que en gran medida tivo a ben agasallarme co seu saber, Francisco Nieto Rodríguez, coñecido por todos nós como Paco Nieto. Benvido, Paco. Ola, xa non sei, xa estou rubio ou aínda non? Ainda non. As túas palabras, vamos... Estamos a tempo. Sí. Preséntolles a Paco para quen non o coñeza. Paco Nieto é un xornalista xubilado especializado en radio, radiofonista. Correcto. Que durante máis de 40 anos traballou na Radio de Lugo, Radio Popular COPE e Radio Lugo Cadena Ser. Foi ali onde a súa voz fíxose coñecida por moitos dos lucenses en programas como Club de Opinión ou Esto me suena, que era ofrecía unha selección musical de gran calidade. Recentemente, Paco vén de publicar o libro Bon proveito, amiguiños, Lugo 90 anos de radio, 1935-2025. Onde, obviamente, fala dese período radiofónico tan amplo e, ademais, transmite a súa paixón pola radio. Paco, o título deste libro, se queres comezamos por aí, o título deste libro é moi significativo, pero se cadra por diferencia xeracional ou por tema xeracional, para certas persoas é algo descoñecido. Podes nos dar algunha pista ou explicarnos o porqué deste título? Sí, hai dúas partes. Bon proveito, amiguiños, era unha frase coa que don Xosé Trapero Pardo, que despois gustaríame afondar un pouquiño na figura deste home, imprescindible na historia de Lugo, remataba os seus comentarios na Radio Lugo, na radio local. Era tal o éxito que tiña aqueles comentarios costumistas, pero sobre todo buscándolle a senda do refraneiro galego, non? Que eso tamén ten o seu valor engadido por aquelo de que poñía o idioma nun momento donde era certamente complicado, non? Bueno, pois paralizaba o xantar de moitos até que remataba con aquilo de bon proveito, amiguiños. Incluso hai anécdota que algún rapaz lle dicía aos pais que, oiche, é como sabe que estamos xantando. Bueno, por eso mismo. Bueno, e a outra parte tamén ten a súa historia. Lugo, 90 anos de radio, 1935-2025. Claro, se cadra algún diría, home, puido esperar 10 aniños máis, facelo completo, 100 anos de radio, non? Pero eu dixen, e se non chego? Entonces, dixen, bueno, pois 90 anos de radio, que tamén son abondo, tamén son abondo. A verdade é que sí, é un período bastante longo. Ti falabas de Xosé Trapero Pardo, que foi membro da Real Academia Galega, non sei se digo ben, pero o único cronista de Lugo. Don Xosé foi moitas cousas. Foi director do Museo Provincial, foi membro da Real Academia Galega, foi director do xornal El Progreso, foi, dixen o do museo? Sí. Sí, tamén xa o dixen. Bueno, e foi, sobre todo, primeiro e único, até de agora, cronista oficial de Lugo. Don Xosé ten un libro, bueno, ten moitos, non? Bueno, sí, é compositor, porque fixo o libreto de Non chores a veliña, a primeira ópera Zarzuela en galego, non? Estaba Gustavo Freire, que lle puxo música, e don José fixo o libreto desta zarzuela. Era un home especial, era crítico de arte, era un home pequeno en estatura, pero inmenso en sabiduría, respetado, respetable, alá donde fora. Don Xosé Trapero Pardo, eu creo que Lugo, probablemente Galicia, non? Pero Lugo, dende logo, que ten unha débeda moi grande para que a súa figura resalte moito máis. Ten unha plaquiña na casa onde viviu, na Praza do Ferrol,
ten unha rúa alá pola zona do vello hospital, pero eu creo que don Xosé merece moito máis. Aproveito este momento dende a Fundación Bacán para reivindicar tamén a figura de don Xosé Trapero Pardo. Sentes que falta recoñecemento para con ele? Sí. Con máis xente tamén, pero particularmente para don Xosé Trapero Pardo. E afondando un pouco no que falábamos do cronista, pensas que a figura do cronista deberíase recuperar? Como de importante é nunha cidade como Lugo? A ver, moi interesante pregunta, a ver se resposto o que pretendo facer deso. No momento en que don Xosé Trapero Pardo foi cronista de Lugo, era un momento especialmente significativo. Eu lembro que o Círculo das Artes, que tamén centenaria sociedade, encargoulle que fixera polo centenario do Círculo, que fixera unha historia de Lugo, e fixo un libro imprescindible, 100 anos de vida local. Espectacular. Hai algúns críticos que ao mellor cuestionan algunhas cuestións, vale a redundancia, pero realmente fai unha cronoloxía da historia de Lugo, e sempre baseada en documentos. É moi interesante, é un libro para ter na mesiña de noite. A figura do cronista era usada, a veces utilizada, polos políticos de turno para, cando viña algunha autoridade de fora, bueno, pois chamaban ao cronista para que o cronista explicara o da muralla, a catedral, bueno, ou calquera outra forma. Hoxe o mellor, bueno, podía discutirse de outra maneira. A título personal, eu entendo que sí, que debe haber cronista. Cronista home, cronista muller, evidentemente. O motivo, porque a figura cultural, a figura que englobe a historia dunha localidade, dunha provincia, bueno, estivo non fai moito Carlos Nuevo Cal de Viveiro, un home que ten unha sabiduría tremenda a propósito da historia que el coñece mellor. Bueno, pois é importante, e non só importante, eu creo que é imprescindible. Ahora non me preguntes por nomes. Non te vou comprometer, No. Aquela radio na que participaba José Trapero Pardo, que ofrecía información e un contacto local moi cercano, ti mesmo contaches antes a anécdota, onde pensas que foi parar hoxe? A ver, ao mellor para concretar un poquinho máis. Por que don Xosé Trapero Pardo no libriño este na historia da radio? Porque o día 27 de outubro, domingo, 5:30 da tarde do ano 1935, don Xosé Trapero Pardo estaba na inauguración da emisora de Lugo, da emisora Radio Lugo, que perteñecía en ese momento ao que se chamou Unión Radio. Unión Radio. Depois, no ano 40, chegaría a Sociedade Española de Radiodifusión. Bueno, don Xosé Trapero Pardo estaba ali e xa comezou de seguido a colaborar, a facer cousas, primeiro contando contos, historias, pero sempre relacionadas con cuestións galegas. O programa a que facemos referencia co de Dios, día, boas tardes a todos, así comezaba, e remataba, bon proveito, amiguiños, chamábase Cousas da nosa terra. Cousas da nosa terra. E comenzou a emitirse polo ano 58, se non me equivoco. Entonces tuvo unha longa trayectoria hasta o falecemento, prácticamente. A radio sí, cambiou moito. Pero dende aquela até hoxe. Non era aquela mellor que esta, nin esta é mellor que daquela. Son formas de facer radio distintas. Si hai que suliñar que é moi importante que cando naceu a radio en España, pero en Lugo particularmente, obviamente non había televisión. Entonces a radio era un elemento. Vou dar un dato numérico que sempre ilustra ese detalle, non? Ano 1935, cando chegou a Radio Lugo, 30.000 habitantes, 400 aparatos de radio. Non había máis. E as autoridades
as autoridades daquela e as que viñeron despois, no ano 36, chamaban aos veciños que tuveran aparatos de radio cando había algunha congregación ou pola festa do Corpus ou ben por marcha militares ou que fora, que puñeran os aparatos de radio nas fiestras, nas ventanas e que lles deran todo o volumen. Era, digamos, a megafonía daquela. Estou pensando en Ezequiel, que se decate de como se facían daquela as megafonías, non? Entonces tamén era un xeito. Poño a falar e non paro, que non en ese tema. As primeiras emisións de Radio Lugo eran partidas. Non lembro exactamente os horarios, pero creo que empezaban ás 8 da mañá, remataban ás 12, volvían ás 4 da tarde, remataban ás 6, volvían ás 7 e remataban ás 12 da noite ou ás 11, algo así. E sempre empezaban co hino galego. O sea, o hino galego sonaba 3 veces ao día na radio, non? Obviamente, a partir do 18 de xullo do ano 36 deixou de emitirse o hino galego, non? Cambiaron as tornas logo. Cambiaron as tornas, como dato... Hai dous datos moi curiosos relacionados coa radio. Nos primeiros días había 2 militares na emisora con fusiles Mauser cargados. Bueno, non sei se cargados ou non, pero tiñan na mão, vamos, para controlar, censurar todo aquilo que non debía sair según eles, claro está. Outro dato curioso é que me parece moi suliñable. No edificio de Radio Lugo, na praza de Ánxel Fernández Gómez, naquel solar estaba a casa onde naceu Ánxel Foley. Sí. Digo isto para que a xente se decate de que edificio estamos a falar. Edificio dos Fernández, por certo. Pois foi o primeiro edificio que tuvo ascensor en Lugo. E debaixo do ascensor había un soto. En ese soto houve un cárcere. Ali houve 3 cárceres en Lugo no tempo da revolta, da guerra, non? O cárcere que coñecemos todos agora mesmo, que é un centro cultural, outro centro de retención, que era no balneario, e un terceiro que era en ese lugar, en este que menciono, debaixo do soto do ascensor de Radio Lugo. Por certo, outro dato curioso, ese cárcere estaba vixiado tamén por soldados, pero eran soldados músicos, porque eran en Lugo chegou a haber 3 bandas de música, a do Reximiento Zaragoza, a do Goberno Militar e a propia banda municipal, non? Entonces, esa cárcere estaba custodiada por soldados. E Seica, e isto está comprobado, isto non é ficticio, é real, bueno, pois unhos falanxistas, en un momento determinado, pois debían de estar moi aburridos que decidiron sacar alguén daquela cárcere e darlles o que se chamaba o paseo. Bueno, pois os soldados músicos impedírono porque eles eran os responsables. Son así como moi, incluso bonito. Non debía ser moi bonito, evidentemente, non? En aquel momento, pero impediron aos soldados músicos, repito, que os falanxistas se levaran a dar un paseo a algúns dos ali retidos. Naquel momento. É curioso, non só é curioso, senón que sí, pode soar un pouco romántico ou bonito, pero bueno... Ten que ver que a radio estaba ali. A radio estaba ali, tamén vixiada, por suposto. Claro, mencionas que a radio de hoxe non é mellor nin peor que a de antes ou que a de outro período anterior, porque supoño que todo é froito das circunstancias. Entón, hoxe en día temos unha radio local bastante máis minguada que naquel momento, non? Non sei se ti pensas que esa radio local aínda desenvolve un papel social importante. Non. E é unha mágoa. A ver, sí hai esforzos por parte das cadenas, de todas, de ocupar ese pequeniño espacio e, además,
fano cunha profesionalidade inmensa. Non vou citar a ningunha marca de emisoras, non? Pero, sin embargo, fan un esforzo moi grande para ocupar ese minguadísimo espacio que lles deixaron. Non é de recibo, sinceramente, non penso que sexa de recibo que unha cidade como Lugo, de 100.000 habitantes, con unha proxección de outros 20 ou 30.000 máis, non? Arredores, etc., teña un informativo local de 10 minutos. O sea, eso a min pareceme ridículo. O sea, non se pode dar a información dun pleno dun concello donde se falan cousas do concello pois en 10 minutos. Non se pode dar as noticias que emanan diariamente da cidade en 10 minutos. Comprendo a parte comercial, ao fin e ao cabo este o que fai que mingue ese espacio, ese terreno que debería ser de dedicación local. Foi un proceso en progreso lento, moi agochadiño, pero que se lles foi retirando minutos, non? Tiven a honra de, primeiro, obviamente, foi Tonina Gai, que nos fixo unha profesional inmensa, recoñecida na nosa cidade, que puxo en marcha aquilo que se chamou Club de Opinión, non? Donde pasaron máis de 100 homes e mulleres de Lugo por ese lugar. Eu, cando se xubilou Tonina, o Julio Beberide, o director da emisora, o que lle estarei sempre agradecido polo trato que tivo para a miña persoa, bueno, pois puxome nas mans esa responsabilidade de manter o Club de Opinión. Síntome moi satisfeito, creo, humildemente, creo que din a talla, non cheguei ao que facía Tonina, vamos, ni moito menos, pero, bueno, mantívose durante bastantes anos, pois, ao mellor foron 10 anos que mantiven, pero, inda e así, desapareceu. Claro, eran ese tipo de programas que servían tamén, non? Para que a xente local, xente recoñecida, dese a súa opinión sobre o que estaba a acontecer, non? Efectivamente. A actualidade. Efectivamente, sí. Ao fío desto, quero preguntarche se pensas que a radio segue sendo un medio competitivo. Sí. A radio matarona moitas veces, non? Moitísimas veces, cada 2 por 3, pero xa o dixo aquel grupiño, como se chamaban, Bagles, me parece que decían, el vídeo mató a la estrella de la radio, vídeo que el Radio Star, no, de ninguna maneira, non a mataron, nin a vai matar naide. A radio vai estar aí sempre porque hoxe que hai tanta, desgraciadamente, tanta xente soa, ter a radio é fundamental. Foi no seu momento, non? Sí. Foi no seu momento, ao mellor máis, pero agora mesmo é un xeito de compañía. Só vou dar un dato para respostar por completo isto. Fai uns meses houbo un apagón xeral. Desapareceu todo e as autoridades recomendaron no kit de supervivencia ter un receptor de radio. A pilas, claro. Sí, quere decir que a radio era o elemento de conexión e de unión, non? E baixo o teu punto de vista seguirá sendo así. Sí, eu entendo que sí. O no eido deportivo, no eido informativo, en todos os eidos é fundamental, é fundamental. Sí, é verdad, o sea, naide pode escapar a realidade de que as redes sociales, este videopodcast, o sea, que son formas que complementan a información, complementan o espectro de comunicación en todos os sentidos. Pero a radio, a min gusta usalo e até este momento non usei en ningún caso, é maxia. A radio permite ser creativo, pensando, o sea, un escoita, pero non ten agresión do visual. Matizo o de agresión, que nunca o é. Digo eso para enfatizar sobre o creativo que un pode facer escoitando unha nova, unhas noticias,
un diario falado ou o que sea, dá moita máis liberdade. Ajá. Se cadra están cambiando un pouco as formas de escoitar a radio, non? Ti mencionabas este videopodcast, as aplicacións que hai na internet, ou o streaming, ou a radio en streaming. Correcto. Cambian o formato da radio, pero iso non ten por que facer que esa radio desapareza, non? Ao contrario, eu creo que se reforza, porque os podcasts, os videopodcasts como este ou outro tipo de podcast de audio, por exemplo, só de audio, as radios están asumindo. Ahora xa o consideran como algo moi normal e natural. Pero, claro, tópanse con que eso hai que financialo. Entonces, o comercial non encaixa o suficiente, refírome ás cadenas a nivel nacional. Non é o mesmo, por exemplo, bueno, pues que unha empresa de esta cidade diga, oh, mira que bonito que a Fundación Bacan está facendo isto, oye, pues quero que se vexan os meus produtos aí. Bueno, pois por que non? E como ese, outros moitos, non? Si, hai que buscar o xeito de encaixar estas novas situacións na sociedade que estamos vivindo, Correcto, non? correcto. Falando da radio, hai algo, un instrumento básico para a radio que é a voz. A voz é un instrumento de traballo fundamental, tanto para un radiofonista, para un locutor, non? Eu querería que nos falaras da túa colección particular, Paco. A ver, primeiro, decir que en aqueles momentos primixenios da radio primaba moito as voces primeiro engoladas, donde o énfasis de explicativo, bueno, pues era moi importante. Logo, as voces potentes e poderosas e significativas. E todo eso tamén desapareceu. Entonces, ahora é, digamos, unha normalidade. Aquí o que importa é comunicar. Comunicar ben, pero non prima ter unha voz excepcional. A todo eso, bueno, pois eu teño unha teima dende fai moitos anos, desde a miña época primixenia en Radio Popular, de buscar aquelas voces dos vellos admirados literatos, artistas de todo tipo que hubo en Galicia, non? Entonces, estou na procura de ir conseguindo voces, conseguían a de Castelao, por exemplo, emocioneime escoitando a Castelao, e dixen, claro, todo o mundo fala a alguén de Castelao e ve o chapó que tiña, o sombreiro e aquelas gafiñas, pero naide, moi pouca xente podía imaginar como era a súa voz, non? Entón, Otero Pedrallo, bueno, tantos e tantos, en eso ando. Digamos que esa é a miña, é unha colección interminable. Por lo tanto, eu pasarei, quedará aí e a ver si o gallá outro tamén a continuar. Porque non tes idea de que facer con ela, quero decir, de un obxectivo concreto. Sí. Teño moi claro, o sea, eso vai quedar para un arquivo histórico, por exemplo, de Lugo, pois ao mellor pode ser un bon receptor de Sosobo, poñer unha condición que se garde, nada máis, o sea, que non se destrúa. Eso é o único, non? Vale. Estábamos falando de que hai que adaptarse aos novos modelos. Canto pensas que de perverso ten a utilización da inteligencia artificial neste mundo? Dame... a ver, eu creo... Iba a decir, é bueno decir, o sea, dame medo, pero que pasa para decir algo? Eu creo que o descoñecido sempre dá medo. Dito eso, bueno, eu creo que hai xente moi ben axeitada, moi ben acomodada en que sabe o que ven aí. O para que, por que e como de usar eso que chaman a IA, non? E eu, como non coñezo, por eso digo que me dá medo, porque se poden facer cousas que non serían axustadas a realidades, non? Duplicar unha voz, duplicar uns xestos dunha persona, bueno, a min eso dame coraxe. Pero bueno, non rexeito así porque si todo eso. Ben usado ten que ser
unha verdadeira gloria, non? Claro, habería que manexar o tema da ética, non? Un pouco aí. A ética eu creo que hai que usala, abusar dela, Abusar. porque me parece que tanto a ética, incluso a estética, é algo do que carecemos a nivel social e hai que aguilloarnos un pouco a sociedade para ser éticos e tamén estéticos, de paso. Bueno, Paco, non quero alongar moito esta conversa, aínda que é un placer. Para mí tamén. Pero querería rematar, se queres, se te apetece, falando do teu novo traballo, do traballo de xubilado. Sí. Esta época de xubilación, que é o que trae para ti? A ver, fai 6 anos xa que me xubilei, pero como tiña medo, antes falaba do medo, dixen, bueno, teño que seguir facendo algo, teño que seguir facendo cousas, porque non vai a ser que me atope un día cos brazos caídos e que non saiba que facer. Entonces, bueno, pois seguín facendo cousas, colaborando con aquí, por exemplo, no Xornal El Progreso, colaborando en moitos sitios donde me chamaban para falar, para explicar, todo eso. Ben, eu creo que empeza a chegar un momento no que hai que empezar a repousar, entonces vou cumplir os meus compromisos que teño con outros, e cando se agoten esos compromisos só me dedicarei a cousas miñas de divertimento ou do que sea, pero creo que o Paco Nieto público, a tendencia en breve é de ser un mero e vulgar cidadán. Bueno, nos estaremos encantados de que sigas connosco, aínda que sexa nun segundo plano ou nunha segunda posición. Eu quero rematar aquí, pero agradecerte moitísimo que viñeras, Encantadísima. Estando xa xubilado, a falar non só do teu libro, senón da túa grande experiencia. Se me permites, Melina, non quero citar a 4 personas que me parece que son fundamentales en historias que teñen que enraizar e que de feito están enraizando. Annie Kittig, María Astorgano, Ezequiel Orol, Melina López, por suposto, están facendo un esforzo tremendo por algo que paga moito a pena e que de verdade que a sociedade primeiro que se entere, segundo que coñeza e terceiro que recoñeza ese traballo e ese esforzo que se está a facer, porque Lugo carecía carece de moitas cousas. Hai iniciativas privadas, outras públicas, ademais, que van cumplindo obxectivos, non? Pero o que está facendo a Fundación Bacan me parece que é digno de suliñar e de que os lugueses recoñezamos todo isto. Traslado a gratitude, sen dúbida, de todas as persoas que mencionaches, a miña persoal, grazas polas túas verbas, grazas por estar aquí novamente e por inaugurar esta senda que agardamos que sexa moi fructífera e que haxa outras entrevistas neste formato de diálogos. Moitas grazas por estar aquí, Paco. A vos, Melina. Aos nosos seguidores decirlles que tanto esta entrevista como os diálogos anteriores están dispoñibles na canle de YouTube. Moitas grazas.